Señor Núñez, por desgraza, un día máis a sanidade pública é protagonista e concretamente a súa desastrosa política sanitaria. Mentres estamos tendo este debate, os profesionais sanitarios están facendo unha peregrinación. Profesionais dos PACs das 7 cidades galegas están peregrinando o edificio da Xunta porque nin o Sergas nin a Consellería atende as súas demandas. Un camiño de Santiago que desta vez non pode presumir a Xunta de Galicia porque é un camiño sanitario co que vostedes deberían de atender inmediatamente unha reivindicación, salir correndo á Consellería a atender e recibir aos profesionais que neste momento peregrinan impotentes ante a desatención que sofren por parte da Administración. As traballadoras dos PAC levan en folga indefinida dende o 7 de xaneiro cuns servicios mínimos do 100%. Din que queren derrubar o muro que fai o Sergas fronte ás súas reivindicacións. Sabe, señor presidente da Xunta, por que están en folga? Están en folga simplemente porque vostede non cumple coa súa propia lei, non cumple cos seus acordos. Había un acordo cos profesionais sanitarios do ano 2008 que vostedes deixaron en papel mollado cando chegaron á Xunta no ano 2010 e como consecuencia diso, o persoal dos PAC, de enfermería e de medicina de familia se lles penaliza cando están de baixa, se lles penaliza cando queren coller días os que teñen dereito ou días de libre disposición, cousa que non pasa co resto de profesionais do Sergas. E como consecuencia disto non cobran unha parte da xornada complementaria que moitas veces se lles obriga a facer desde a propia Administración. O conflito sanitario, sin embargo, nestes momentos para vostede non remata nos PAC, porque a Coordinadora Galega de Atención Primaria ten convocada unha folga para os días 9 a 12 de abril, que afectará aos centros de saúde de toda Galicia porque na Consellería de Sanidade do sector do señor Almuiña non se sentaron a negociar e a acordar con eles as melloras necesarias para a atención primaria. As súas reivindicacións son de mínimos, porque eles o que queren é prestar a mellor atención aos seus pacientes. Hai 5 demandas esenciais que vostedes non atenden. Primeiro, reclaman a eliminación da SEOXI, impostas por vostede a creación dunha verdadeira xerencia de atención primaria con capacidade de gasto propio, é dicir, o mesmo que teñen xa a atención hospitalaria. En segundo lugar, exixen un aumento significativo do orzamento dentro da Consellería de Sanidade hasta chegar ao 25%, tal e como recomendan todos os organismos internacionais. Terceiro, piden un necesario aumento de persoal a través da convocatoria inmediata de todas as plazas que fan falta xa. Cuarto, demandan contratos estables para poder ofrecer unha prestación asistencial de calidade aos seus pacientes e dignos para as médicas precarias. E quinto, reclaman unha atención directa e unha negociación directa do seu goberno co personal dos PAC. Quero lembrarlle, señor presidente, que tanto o colectivo dos PACs como a atención primaria non piden para eles, piden melloras de servicio público para o conxunto da cidadanía galega, mellorar a atención sanitaria en 2 puntos que constitúen o piar central da sanidade posto que resolve o 90% dos problemas de saúde da xente. E vostede non ten para eles nin un plan, nin unha resposta, nin orzamento. Iso sí, houbo orzamento no 2017 nesta Cámara para subirse vostede o salario do seu goberno máis dun 7%. Houbo diñeiro nesta Cámara no ano 2019 nos orzamentos para baixarlle o imposto de patrimonio ás 7.000 persoas máis ricas de Galicia, unha bonificación, un regalo fiscal de máis de 12 millóns de euros. E nós temos que chegar á conclusión de que vostede só mira por vostede e polos seus amigos, de que vostede só goberna para os ricos. Pedímoslle, por favor, que goberne para todos e que remate dunha vez por todas co maltrato sanitario. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.